tal? Señoras e señores, benvidos ao Voltas co Prado. Estamos unha tarde máis na televisión de Galicia. A ver, vamos a dar un aplauso á xente do barco de Valdeorras, veña, que está con nós. Hoxe aquí viñeron do barco a ordes 3 horas de autobús. 3 horas por vir ver o programa, así que estamos encantadísimos de que estean aquí con nós. Por certo, seguídenos como sempre en @Voltas co Prato. Aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Moitas máis que vai haber. Ademais, sorteos, xa sabedes todo iso. E imos chamar a xente que vai facer cociña hoxe. Cociña guai, cociña da que mola. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Xoanque Meixeiras, aplauso para eles. Onde vas, ti? Que lado queres? Ya está. Que lado queres? Que lado queres? Como relajar, ¿eh? La última vez estuve aí. Estaba con... Roubaches a última vez. Sí, non había saber. Agora tocaba chesta, pero escoita. Pero xa non me sonaba os ingleses, ya digo... Xa estuveches preparando dese lado antes. Xa o sei. Antes de empezar. Temos unha cousa moi importante que anunciar, rapaces. Que? Vos sabedes que, bueno, os datos da audiencia, ademais de salir todos os meses, saen tamén mensualmente. Entón, saben todos os meses e mensualmente. No, saben todos os días, perdón. Todos os días e mensualmente tamén, vale. Sale seguido. Atención, porque segundo a audiencia, isto é así, somos en redes sociais o programa con máis actividade da televisión de Galicia e o terceiro de todas as televisións autonómicas de España. O sea que... Eso, maravilla. Eso, gracias. Non se di, Gracias a xente, porque é unha cousa que non entendo, pero estamos encantadísimos. Eu sí que entendo. Ti enténdelo porque, a ver, ti estás acostumbrado a triunfar con esa cara, pero es que os que non, verdad, os que non... É que A teño. xente gusta de cociñar. Un anuncio de Gillette vou facer. É verdade, é verdade. Que dixo? Con esta cara vou facer un anuncio de Gillette. De Gillette. Bueno, como estás? Moi ben. Ben? Sí. Todo ben? Todo Contento ben. despois Home, de... despois de ser datos, Joder, feliz. é unha maravilla, Feliz, unha mira, maravilla. que peito. Só nos gañan 2 programas, un de Andalucía e outro de Madrid, e vamos ir por eles, Sí. Vamos ir por eles Agarradevos que imos. como fomos polo Loar e como fomos polo Land Rover, vamos por vos. Van caendo todos. E van caendo todos. Xanqui, Que pasa? xa un tempo sin verte por aquí, No, fai... A semana 15 pasada, días. vale, sí, pero é que... Máis ou menos. É que tal todo? Moi ben, con estas audiencias xa me dirás, con estos datos aquí ves a gusto. Además ves a divertirte, Sí, como se non fai. a ver, eu creo que a Encima xente que se é verdad, de vez en cando pajan. Sobre todo a este. Bueno, xa estamos, veña, vamos queremos. cociñar, a ver que nos trae a Vale. nosa convidada Venancia do barco de Valdeorras. Hola, buenas tardes. Me llamo Venancia Pérez López, veño do barco de Valdeorras de unha asociación que se chama Amas de Casa o Teixadán. Veño a Voltas co Prato porque me gusta moito o lacón e vou dicir a maneira de facelo eu. Eu vou asalo e logo corto moi finito e fago unha salsina, está moi buen. Pero veño para que estos grandes cocineros me den outra receta. Moitas gracias e buenas tardes. Salud para todas. Veña, un aplauso, vamos a dar un aplauso a Venancia do barco de Valdeorras. Un lacón con grelos. Cho, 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 cho. Venancia ven do barco de Valdeorras, colleu o bus, como as súas compañeiras, 3 horas vir para aquí, fixadevos para aí. Un lacón de selección. Por qué? Porque hoxe hai partido, bueno, sabedes que estamos metidos no Mundial, hoxe hai partido, un lacón de selección, Cuidado. Cuidado, Ostra! Tanto hai un fuciño. Outra. Xa non me acordo o baile, tío. No, eu tampouco me acordo. A mí tampouco me acordo. Aí. Ese, aí. Era así. Que non nos date. Bueno, a xente que non lle gusta o fútbol, seguro que lle gusta a cociña, por eso estamos nós aquí, Pensei que me decía, a xente que non lle gusta o fútbol, se gusta Shakira. No, Shakira sí que lle gusta o fútbol, que lle dá moitos cartos, fixo moitas cancións do Mundial, Moitas fixo Todo de Shakira. divorcio, sí que lle dou. No, tamén, pero bueno. Carey e Nadal, non? Levan moitos anos facendo as cancións do Mundial, eso facturas moito. María Carey Nadal. María Carey? É Nadal. É o Nadal, claro, que cada unha ten aí. Que é un nicho de mercado. Xulio, que vas facer para Venancia? Pois mira, aproveitando que a semana que ven o día 10 é a festa do lacón en Silleda, vou facer unha lasaña. Este leva toda a semana vendendo o súa moto, Toda a semana. Foi primeiro San Juan de Seibres e agora é o lacón de Silleda. Vale, perfecto. Bueno, vou facer unha lasaña. Vale. Con esta pasta que é desa que din que non hai que hidratar, pero vamos a hidratar. Ti vale hidratar. Porque senón non temos tempo, vale? Porque ti vas contra o Vamos a mundo. facer... No, porque vamos a facer en tempo real, non teño Vale. maxia. Entón, nada, lacón, bechamel, queixo galego e na máis. En 30 minutos. E xa está. O sea, non ter nada que facer hoxe. Que non teño nada que facer. Hoxe viñas Sí, vago. Mira, con Viñas vago. cada capa teño que rezar un responso para que se me coza. Vale. Hoxe viña vago e vai No, facer. vago non, eu vou estar liado, xa verás. Vale, pois veña. Prometido. Sí, tío teu. Xanqui. Empezo. No, Xanqui, que vas facer ti?
Pois eu vou facer un bolete de pan recheo de lacón e pementos de Padrón. Por isto de que rima, lacón con pementos de Eso sí Padrón. que é traballo, eh? Dixeron tú de ser do barco. Ai. Ai. Cuidado, Por debaixo dos pementos vou facer carrecita de Raquelita. Raquelita é unha muller xa xubilada do bar Perla que enseñou a facer os pementos con cebola e con allo. Que rico. E están que flipas, que normalmente simplemente o collemos a tixola, pementos e fora. Que va? Un allo ben picadillo, unha cebola. Eso aquí está impresionante, riquísimo. Pois queremoslo ver, así que, señoras e señores, cociñamos lacón a voltas co prato, imos con Xanque Meixeiras. Veña, vamos para acá. Eu veño un momentillo. Moi ben. Marado, la voz se fue quien corrió. Marado, su sueño que era una estrella llena de gloria y grandeza. Y todo el pueblo cantó, Marado, nació la mano de Dios. Vale, xa está. É que este igual é Que en paz descanse. a canción máis icónica, vamos, do mundo do fútbol, probablemente, está aí, Está aí. Venga! Vai para adentro. Vale. Vale, Cebola. botamos aí. Antes de botar os pimentiños, que se vaya facendo a cebola, que se vaya cociñando, que vaya soltando arume, que vaya deixando A receita de Raqueliña, Xoanque Meixeiras, inclúe tamén a cebola antes que o allo. do bar Perla. Vai máis ou menos por aí. Non vai, Vai por aí. Non me vai por mintas, aí. Aquí como hai aceite Ela de bota abondo. antes o allo, Que pasa que ti co allo tes un problema. Ai, Dios mío, que vais a facer igual, xa verás. Mira, Vale. mira. Vale. Para adentro. E agora inmediatamente xa botamos os pementos. Joder, que guai. Bueno, acusas de recibo do Ahí Voltas está. co Prato, como todos os días. Y van de asados, de Rianxo. Mandamoslle un bico enorme. Vamos. Ana, ¿cómo? Ana? Ana Camajo tamén. Bueno, Iván de asados, Ana Camajo, un bico... ¿Cómo? A ver, ¿comojo ou comajo? A ver, directora. Comojo. Ana Comojo e Iván de asados. Un bico enorme para os dous. Gracias por vernos, por comentar nas redes e por seguirnos, que de verdade é maravilloso. Un bico, un aplauso tamén para eles, porfa. Gracias de verdade. E para o resto, ademais de estar en @voltascoprato, chamádenos 881-365536. Ese é o teléfono do programa, xa o sabedes, falades con Rocío Barrio ou escoitades a Rocío Barrio, que fala moito, Rocío Barrio, cando Fala encende... moito e ben. Sí, cando encende a metralleta é como a min. Vai soltando, verdad? Pois, eso, escoitades a Rocío Barrio, decideslle de onde vides, de onde sodes, máis ben, se queredes participar no programa, e despois xa nos ponemos en contacto con vos, porque vai haber 50 euriños en xogo. Entón, a receita: Ajá. Que? allo, cebola e pementos de Padrón. Pementos de Padrón xa empezan a bailar. Esa é unha parte, non? Vale. Ahora, a segunda parte, botamos. Cando retiremos eso, vamos a botarlle... Vamos a facer unha salsilla cos tomates que vamos a desfacer un pouco e despois con un pouquiño de soia e un pouquiño de mel e as ervas que nosotros queramos, vale? E vou botar un pouquiño de picante. E os pementos te deixa que vamos deixar que se desfagan aí. Vale. Que guai. Retiramos todo e salteamos o lacón, relamos o queixo e enchemos o pan. E metemos o forno, pero antes vamos pintar o pan co típico allo e perixel, sabes? Para que Bueno, vaya pintadiño. vouche contar unha cousa. Conta, dime. Vouche contar unha cousa. Ou dúas. Hoxe, a idea era que viñera Lucía. Sí? Vale. Ai, por Dios. Non estou dicindo que Non te foras unha preocupes, segunda opción. estou acostumbrado a No, esto. pero bueno, ti sabes que no planning... No, atendedes, coitade. A idea era que viñera Lucía, e ti sabes por que non está aquí. Por qué? Lucía mandounos un vídeo. mandou un vídeo. Vamos ver o vídeo de Lucía. vamos a ver. A ver que nos conta Lucía, a ver onde está. Lucía, onde estás? Contanos. Compañeiros, que, como estades? Botadesme de menos? Estas semanas non vou estar por aí con vos porque, bueno, facía moita calor e decidín irme pa praia. Como podedes ver, estamos aquí na terraza de Coroso poñendo isto a andar. Mirade que vista. Pasadio moi ben sen min, que en breve xa vou estar aí tamén. Levareivos un pouquiño de ensaladilla e un mellor un salado e un tintiño de verán. Pide visitarme. Vale, pues esperamos aquí cos brazos abertos, Lucía. Gracias por la invitación. Un aplauso, Lucía. Lucía, atención. Lucía Vázquez ten o chiringuito da praia de Coroso en Ribeira. Estreou o chiringuito acá e dixo, venme mal ir ao programa. Aí está a explicación. Claro. Veche, pois Lucía... E hai día de praia, macho. Exacto. Iremos te visitar de corazón, de palabra. Ademais, ese chiringuito é precioso. Gracias pola información, gracias por mandar o vídeo. E nós que che fixemos publicidade gratis, Lucía. Como che gusta? Veña, vamos con Xulio Mato.
Xulio Mato vai facer unha cousa un pouco... Bueno, rara. Un pouco que vou facer unha lasaña. Sí, pero unha lasaña que en teoría non había que hidratar, si que hidratas, bueno. Sí, pero bueno, vamos hidratando, porque a pouco vou tardar media hora a facer a lasaña. Se todo sabe ben. Mais é importante hidratarse nestes días. Sí. Se empeza a petar outra vez a calor, ven esa vaga de calor outra vez, que está... Boa, madre mía, outra, Unha detrás de outra. A calor está un pouco pesada. Sí, a verdade é que sí, Este ano está un pouco pesada. Tivemos un inverno un pouco pesado e agora Sí. temos un verán un pouco pesado tamén, Porque mira, nós temos aquí moitos compañeros andaluces no programa. E para eles é algo normal. Bueno, Entendes? no, con esta humedad. Non, con esta humedad non. Tens razón. Tens razón, con esta humedade non. Aquí sí que fai calor, Pero ostra, mi má, Pero bueno, moi ben, moi ben. No, moi ben estarás ti. Moi ben, isto é ideal para facer unha lasaña. Mira, a pasta que non a pasta, sí, que non había que hidratar, nos hidratámola, vale? Pero xa ves que nada, un par de minutiños, vale? Isto Claro, queima que flipas. Sí. Aí, vamos meter unhas poucas máis. Porque a mí gustame que a lasaña teña capas, A que lle facemos caso? Ao fabricante ou ao cociñeiro neste caso? Cada un que faga caso depende do tempo que teñas. Eu que non teño moito, prefiro facerme caso a min, que estou máis afeito a andar apurado. O fabricante pensa que estamos solo para... Non, no. A ver, o fabricante recomenda 15 minutos de forno. Pero eu se meto 15 minutos de forno... Ibas a decir algo do fabricante? No. Sempre o fabricante sabe máis que a nós, Pois acabas de decir que non. Sí, pero o fabricante que non sabe o tempo que temos. Entón, o que está claro é que hai que facer unha bexamel lixeira para hidratar esta pasta, entón leva un pouco máis, vámola a hidratar e facer a bexamel un poquinho máis espesa e vamos conseguir o mesmo resultado, en menos tempo. Pero seguro que é o mesmo. Sí. Imardé. Imardé. O capitán do Imardé, aquí te de. Bueno, vamos chamar a nosa convidada do día de hoxe. Espero que as veciñas lle aplaudan moito, Aí ven a nosa querida compañera amiga Venancia do Barco de Valdeorras. Un aplauso para ela. Eu quero un bocata. Hola, Venancia. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Benvida, Bien callado. ¿Estás ben? ¿Todo ben? Sí, estás moi guapa, Justo moi Gracias. vestido, Justo moi vestido. Sí, Sí, porque a mí o verde gustame moito. Tamén a mí. Ves? Por iso puxetes. Vaiche xojo cos ollos. Por eso Ves? puse, sí. Muller lista, muller lista. Mira, vamos a facer la con, non? Porque querías la con. Pois arrímate adiante que Xuli vaiche explicar. Mira, vouche facer unha lasaña. Benvida, Venancia. Mira, vouche facer gachato. unha lasaña. Gusta xa lasaña? Sí. Pois mira, vamos a De facer... buena boca. Sí. Sí. Ese é unha de lacón? A lasaña? No. No, pois mira, vamos a facer hoxe moi sinxela. Eu acho de... Xa o puxen no Este vídeo. está cocido, este comprámoslo sí. cocido, pero sírvenos, se nos sobra de calquera elaboración na casa, sírvenos tanto asado como cocido, danos igual, vale? Eu estou hidratando esta pasta que non se hidrata, pero vamos a hidratar para acelerar un poquinho o proceso, vale? Muy bien. Mira, Ya aquí sé estou facendo hacer a la salsa. bechamel. Ajá. Moi despaciño, por qué? Te dirás, por qué? Pois digo yo, por qué. Dime Porque vamos a ir botando pouquiño a pouco, vamos a ir hidratando, bechamel, lacón, porque non leva boloñesa, non leva salsa de tomate, vale? Ajá. E despois vamos a meter un queixo galego e vámoslo gratinar o tempo que nos dé no forno. Que pasa, niñotas? Que sígueme sorprendendo que utilices... Vivo confundido pola túa culpa. Si ti vives confundido por moitas cousas. No, pero pola túa culpa principalmente, porque dis que é unha pasta que non se hidrata, hidrátala. Eu hidrateina porque hai que quere asegurar. acelerar. Hai que Claro, asegurar. pero ahora ti Sabes por que por hidrato? favor, por favor, ti ahora estás na casa vendo este programa na televisión de Galicia e estáche dicindo que a pasta non se hidrata, pero que el vai na hidratar e que faz coa túa cabeza. É verdad. Pois Que pasta compras? tomar un vaso de auga. Pois eu farei o que fai el. Vale, Vamos se a ti ver. faz o que fai el, Claro. Escribídenos o que... Aí está, que o vos parece? facedes. Que faríades vos? Que así seguimos sendo o primeiro e o terceiro. Exactamente, o primeiro de Galicia, o terceiro de todas as teles autonómicas. Somos como Carlos V, primeiro de España e quinto de Alemania. Exactamente. Bueno, mira, eu xa botei aquí un pouquiño de auga, un pouquiño desta bechamel sin ligar, para que se nos siga hidratando isto, vale? Que está quentiño, para que se nos siga hidratando a primeira capa. E sobre todo porque temos que empezar sempre ou ca salsa ou ca bechamel para que non se nos agarre, vale? Vale. Isto xa vai espesando, Muy bien. vamos a deixar que espese un poquinho máis. Entón, aquí vamos a botar a primeira tandada de discos de lacón. Mira, vámoslo cortar así finiño. Ah, vale, non o vas cortar en tacos. Claro, no, vamos a cortar en como disquiños. lonchear un pouco, non? Eso Sabe, é. sabe. O que En sabe, discos. sabe. Sí, señor. Entón, con estes discos, Sí, señor. vamos a ir... Move un pouco a bechamel, cañotas, que así. Eso, un pouco de bechamel. Así xa vas. Si non te van los besuelos. Claro, así tamén, vámoslo preparando para casar. Claro. Eh? Ah, pues estar Claro, novia, ¿no? non vai casar inútil. Que novia conozco ya, entonces...
Claro. Entón, mira, vamos cubrindo así a superficie. Dixo, non vai casar inútil, dixo. Claro, tens que ter algo que aportar. Exacto. A ver, como vai? Está moi espeso? Apagamos, mira, eso xa está. Ainda non está moi espesa, eh? No, pues ahora deixámoslo aí. Co calor residual. Co calor residual. No, non ten que estar moi espesa, Vamos deixar a Xulio que isto, o seguinte paso o coñeces. Perdón, vamos botar sí, capillas más o moi menos. finas de bechamel, así máis pasta. Bechamel, pasta, ¿vale? Veña, vamos con Xoan que Meixeres, por favor, Venancia, ponte aí, ao lado de Xoan. ¿Qué tal? Buenas tardes. Pues A ver. mira, aquí estou facendo uns tanto color, pimentiños. Vamos a botar o sofrito de allo e cebola, que está Volve, moi vai. crocante, ves? Cociñamos antes. E agora botamos un chisquiño de mel. Oh, qué rico. Saberás, para contrarrestar os ácidos sempre do Sí, tomate, sí, non sí, sabes? sí. En vez de botarlle azúcar, botamos un poquinho de É mel. máis sano, Un verdad? poquinho de... É máis sano, né? É máis sana. Un Claro. poquinho de salsa de soia. Aí, unhas as ervas que ti queiras. Se queres un poquinho de comiño, un poquinho de ourego. Neste caso va un pouco de romeu, un poquinho de tomiño. Sin máis. Pero que queiras. E aquí remexemos. Vale. Guau, eh? Ben, Que ben huele. a que Huele moi sí. ben, eh? Huele moi Muy ben, ben. ole, ole. Moi ben. Vale, pois agora isto Que ben huele. Ai, sí que huele moi ben, eh? Isto xa o temos, simplemente, ora, ao final o apagamos, porque xa o temos, e incorporamos os pementos de padrón. De quen era a receita? Miña. No, home, no, dos pementos. Ah, os pementos. De Raquelita de Vara Perla. De Raquelito en Vila García, do bar, sí. Está xubilada. de Vila García. Vale. Claro, bueno, é a filla que ten o bar, pero ela é unha señora... É Falo disto porque el fixo os pementos dunha maneira que ao mellor ti nunca os fixeches, que é que fritiunos con cebola e con allo. Botou cebola, allo e os Sí, pementos. sí, sí, sí. Nada Fixo máis. así, porque é unha receita dun bar de Vila García, entón Claro. quería facelos. Por seguro que estaban bien buenos. Sí, Claro. sí, fritos, pero con... Claro. Oye, pues vaya tontería que temos allos e temos cebolas na casa. Tens razón. É que a mí nunca se me ocurreu fritir os pementos. Sempre con sal e xa está. Estaban de verdade impresionantes. De seguro. Facedos na casa, xa veréis. Sí, sí, Gusto sí. na idea, eh? Ímolo probar. Ah, que probarlo. Hombre. Mira, abrín o pan. Bueno, xa estoy adiantando e tal. Abrín... Uy, mira, quitoulle a miga, verdad? Quitoulle a miga. Claro, quitache a miga. Quitoulle a miga toda. Quitei un poquinho da miga. Para meter, para rellenar. Claro, non toda, porque aos dos lados é mellor meter así os dedos para que non se vaya, non sabe? Vais Unha bajando. cazuela fixo. Joder, fixo Entón, unha cazola, esto, verdad? Sí. ahora aquí vamos a meter o xamón, prendemos, más Ostras, ahí temos. esta ahí receita- temos. E esto vamos Recende. a sacar yo arume, de verdad. Porque aí está en frío verdadeiro. Venancia está contenta con esta receita, eh? Verdad? E aquí vamos a meter. E despois un quinxo ralado. Pero antes de servir o bocato, o que vamos a facer é o típico allo e perexil. Con aceite de fritir o allo e máis a cebola. Vamos a mesturar e cunha brocha vamos a pintar o pan. Ostras, Vale? qué bueno. E po forno 5 minutos, sin máis. Sin máis. Mira como mule, mira como mule. Que te parece? Huele, Huele que dá gusto. llega aí el olor. Pois, Llega Venancia. el olor. Home, claro que chega, porque aquí non temos campanas tractora. Claro. Aquí teñes que chegar sí ou Que sí. recibes Claro. Nos alimentamos ao público do Sí, sí, olor na do máis. olor. Oye, a veces sí. Non de outra cousa. Mira, unha pregunta, Venancia, antes de sentarte, cal das dúas levarías para o autobús ahora para ir ao barco, eh? Ay, tú, no sé por cuál decidirme, fíjate. Pois Fíjate. unha deberías ter que por lo menos despois tens que escoller unha, eh? Ay, es que la tamén ten que estar moi buena, eh? Xa, pois. A ver, a ver. A ver o que sale aquí. Eu, si queres... Vaya, Quero lle preguntar Las ás dos. veciñas. Mira, Vale. eu si queres En podes que ir... compromiso me metes. Claro, pero podes ir sentar ali si queres con elas e xa debates con elas. eso. E despois xa decidimos. probas. Probamos Vale. despois, vale. Pois veña, un aplauso para Venancia, que está con nós. No voltas comprar de Televisión de Galicia, ven, do barco de Valdeorras. Bueno, hoxe cociñamos colacón, un produto que casi sempre asociamos aos grandes cocidos de inverno, pero que no verán tamén presta. Pero, a que lle chamamos lacón? Por se hai alguén despistado, o lacón é cada unha das extremidades dianteiras do porco, que podemos cociñar fresco ou máis comúnmente salgado e curado. E si, dásenos de maravilla este asunto, somos moi de lacoadas e lacóns en xeral, e mesmo temos unha indicación xeográfica protexida. E podemos agasallar un lacón? Sen dúbida, así teremos un amigo para toda a vida, ou facer bocadillos, aperitivos en frío, ou calquera das fantasías que propoñen hoxe os nosos cociñeiros. E se queredes troula, celebran nestes días a festa do lacón en Silleda, un evento no que seguro que podedes atopar a Xulia Mato.
Escoprato, xa que Silleda, pois, queda ao carón da casa. Bueno, é a casa. Lembrade contarnos como vos van as receitas, como sempre, en @voltascoprato, por favor. E seguídenos dando amor, que nos estades dando moitísimo. Imos co de Silleda, con Xulio Manto. ¡Ostras! Los magos del balón, Benji, Oliver, sueños de campeón, Benji, Oliver. El fútbol es su pasión, hay que marcar otro gol. Biribiri. Sabías ti que o Benres 10 é a festa da Sí, Conquisilla? pesado. Non sei se o dixe. Sí. Sabías ti que outro día deuse o partido de Oliver e Benji, do Mundial? En serio? Deuse Brasil-Xapón. Ah, moi ben, que interesante. O pau, Brasil ao pau, que pasou, pero, vamos, pasando mal. Pois mentras Brasil o pasaba mal, eu estou no pasando bomba facendo esta Tá hazaña. só. Sí. Estás pensando Mira pensando en cantas capas Silleda. levo, Estou pensando na festa do lacón. Ti sabes canta xente xuntas? Xunta 2000 e pico personas, Que vaó. A comer lacón, sí. Que Sí, vaó. sí, como cho digo. E hai pregón. Como cho digo. Mira, vou meter isto aquí para Hai dentro pregón. para que non se me vexan os pés. Non hai pregón. Hai pregón. No. Eso gestiona xa todo a Asociación do Lacón. Pero necesita un pregoeiro do lacón. No, me no. Sí o sí. No, me no. Sí o sí. Queres postularte? No, dille que pagas ti e vou eu. Dilles que ti pagas Sí. e dis, no, un regalo para a asociación, Veña. traio-vos un pregoeiro. Buah, sí. E vai, apareces ti, no? No sitio do pregoeiro. Sí. Bueno, mira, capa, Recordamos como era o tema das capas. Mira, leva bechamel, pasta, lacón, bechamel, pasta, lacón, bechamel, pasta, lacón, bechamel, pasta, lacón. Pasta, Día 10, en Silleda. pasta hidratada, Pasta hidratada, mira que Acordadvos. hidratadiña está. Acordadvos. Está hidratada. E onde está o queixo? O queixo témolo aí. O queixo vai ao final de todo. Onde vai ir o queixo? En riba de todo. De onde é o queixo? De Galicia. De Arzúa. Queixo galego. Que pasa que esta receita leva a tetilla, pero vamos a meter a Arzúa por facerche un guiño. A ver, sea que- en Arzúa tamén se fai o tetilla, Tamén, sí, pero Pasa que o buque insignia, o buque insignia es ti. o buque Titanic insignia. sin afundir, o queixo Arzúa Ulloa. Bueno, aí o Denominación. Denominación de orixe protexida. A nosa contraetiqueta é a súa garantía. É o anuncio, Juan. É o anuncio. Madre mía, mira, pues vamos poñer. Ahora que calculo que nos deben quedar uns 5 minutiños de programa, o que vamos facer é, mira, vamos botar esta bechamel por riba, 5 que é o que nos queda, 5 minutos, moi ben. máis ou menos, non? Debe andar aí. Sí, sí. Vamos cubrir todo con esta bechamel, vamos a botar o queixo, necesito metelo a gratinar. Vale. E mentras ti dirás, e que vas facer? Nada. Sí, vamos picar ben picadiño un pouco de lacón, e vamos a botar despois por riba con un poquinho de verde. Ah, sí, moi picado. Moi picadiño. Moi miña. Sí, claro, porque se non fago eso, vais a botar a miña jefa. Que che dixen que non correras. Entón, mira, ahora temos eso aí. Vamos a botar o queixo por riba. Esto tirucho. Eso, sí. Eso Iba a tiralo eu. No, pero tiro... Hombre, non vai a ser. Non vai a ser que te foles. Mira, metemos así unhas rasquiñas finiñas. Ah, vai en grande. Vamos a meter así para que nos funda rápido. Eu teño o forno a tope só para gratiñar, vale? Porque en teoría con ese calor debería chegar para cociñar Sabes a que outro pasta. día fixen eu Esperemos. unha lasaña así, pero con cabaciña. Ah, sí? Facendo así tiras de cabaciña. No sitio da... Da pasta, Joder, da pasta que había que É hidratar. unha pasada, ves? Pois ahora xa podes casar. Eso todo, no, Veña, eso todo vamos por aprendino forno. aquí, Aprendino aquí todo eso, Todo eso aprendino aquí, contigo. Qué pasada. Conmigo máis correcto. Más correcto. Veña, claro. ahora debería estar 10 minutos a 220, pero como solo nos quedan 4, pues 4 minutos a 220. Deberían ser 10 minutos, pero van ser 4 ou 5. Veña, vamos con Chanque Meixeiras. Veña, deberían ser 5 minutos a 250, pero... Eu que quero. E o lacón, congreros. Ta. Como mola, Veña, entonces pintas con eso. Pintamos, que eso era o aceite botamos do o allo, queixo. non? E cantos minutos hai? De que quedan? 5. Quedan 5 minutos? Pois 5 minutos a 250, hai que subir un pouco. E aí vai, simplemente que se derrita e vamos a intentar que pille un pouco de crocante a tapa, O vale? sea, eu dixen 5 porque Xulio dixo 5, pero non sei canto queda, Quedará 3 e medio, chégame. Vai adiante. Vale, veña. Vamos. Aí abaixo. Aquí estamos, abre mi madre querida.
Aí está. Como están as cabezas, No, estaban aí, está feito. Xoanqui, ti que vas picar no que quede de programa? Vas picar algo ou non? Ou vas te dedicar Vou a... recoller, e despois teño que empratar. Quería facer un prato para que a comensal non teña que coller ese pedazo de bocata. Ah, vale. Entendes? Entón, hai que cortalo e que se xa cómodo para comelo. Si queres podes ir ao carromático, sabes? Ti aquí síntete libre, vale? Moitas gracias. Fai o que callotas. necesites, non hai problema ningún. De Director, verdad. eu queres que marche coa convidada? Si queres, Sí, por veño. Eres benvido aquí tamén. se queres. Queredes vir coa convidada? No, teño que picar la Ti non podes, ti queres vir ou... Bora, espera que remato. Vale, por veña, vamos coa convidada. Vamos con Venancio, veña. Dadlle un aplauso a Venancio, por favor. Ay, por Dios. Menuda fama, Que ó? Nos vamos a hacer famosa. Basta facer famosísima. Hombre. E isto ten en conta que ve toda Galicia. Claro, Si xa queres, sei. si necesitas pedirlle ao alcalde que che asfalte algo, que che cambie unha farola, Ai, sí. aproveita Ten ahora. razón. Pois Dille. tiñache moito que pedir. Car, dille, eu quero pedirlle cartos, se mos dá. No, pero dille, alcalde, que é alcalde ou alcaldesa? Alcalde, pois Temos alcalde... alcalde e alcaldesa. Ostras, tedes de Eu todo. pertenezco a dous partes. Ah, vale, Tenho vale, unha vale. alcaldesa Vale, e un pues entonces- alcalde. Sí. Vale, pois entonces, se lle queres pedir unha bombilla que ter fundida, eu que sei, unha tubería que perde agua, sabes, A das carretera municipais. que hai que arreglar. Esas todas. Sí, a pista, por favor, a pista da súa casa, señor alcalde, bótalle un pouco de zahorras, faltalle, falle algo, porque, o que sei, porque te vas co coche por aí, pinchas a roda e despois din, a que foi a televisión de Galicia pinchou a roda. Eso digo, menuda faena, verdad? Sí, é verdad, é E verdad. por tanta televisión, aí vas ca roda pinchada. Eso digo eu, agora fíjate tú. A min, de verdade, eu non No, entendo eu isto. tampouco, Alcalde, por favor. Fago o favor. Leva tú unha mão. Vamos facer unha enquisa aquí cas túas veciñas todas. Vale. Vou vos pedir que levantedes a mão segundo pensedes que vai gañar unha ou outra, vale? Cal vos ten mellor aspecto, vale? Despois, esa é a resposta que máis me din, Pero despois será. Correcto. Despois levádelo no bus 3 horas. Danos Veña. tempo a comelo. Para comer. Veña, quen cree que vai estar máis boa que vai gañar a de Xulio Mato? Que levanta a mão. A de Xulio Mato. Ostras. O da lá. O da Non está lasaña. mal. O da lasaña. Claro. E agora, a Xoanqui Meixeiras, quen cree que vai gañar Xoanqui Meixeiras? Eu poño os dous. Os dous. Bueno. Un pelín... Está igualado, pero tirando un pelín máis para Xoanqui, Sí, sabes, xa sabe dixer. Mirade. Isto é o que se di ter revolucionado o Jaliñeiro, vedes? Sí, é verdad. Está a xente aquí... Então fiz assim. É verdad. Fiz assim, os dous. Ti os dous, ela os dous. Pois veña. É que se puderamos... Claro, é que lle está chegando lora normal e a xente di, a min chegamos daqui. Entón, solemos daqui. Veña, vamos con Xoanqui, vamos para lá. Dámoslle un aplauso a Venancio, veña. Vamos para lá. Que sorte ten, Ala, a ver. Bueno, podremos retirarlo forte. Pero non vos poñades de espaldas. Sí, Ai, Dios mío. Ai, Dios mío, Pero parece... de cara. De costas á Verdad, televisión. todavía na tele. Eso digo eu É que cometo o error, por si te É que, pasa. pero ti que cometas o error. Sí, que xa manda, Vamos a abrir o forno, o que? Queres abrir o forno? Abro Sí. eu. Así, Veña. eu estou a saber ben, Abre o forno. Abre aí, moi A ben. ver, Que bótate rápido. para aquí ahora, Venancio. Oye, este forno sí que é rápido. vas por meu. Así. Así. Para que te vexen aí. Sí. Ostras. Bueno, pues aí Qué está. buena Arrímate, pinta. arrímate. Queima, Venancio, mi buena madriña pinta querida. Mira, ten. vamos a deixar Qué a buena tapa. pinta. Vamos a levantarla. Espera. Queres ir ao carromático coller algo ou non? No, Vale. teñen ervas suficientes aquí Vale, xa. xa está moi perto. Sí. Ostras. Aí, e vouche poñer aquí o trocino de pan para que te sexa cómodo comelo. Ostras, Agora, Venancio. un garfo e cortamos así este Tan grande. Como se vai poñer Pero Venancio, moito, eso, moi grande. No, pero eso non tes que 4 comer todo. minutos máis no Yo forno, pequeno. que isto quede crocante e sería perfecto. Ya, pero non hai tempo, verdad? No, bueno, vai estar rico igual, eu confío. seguro. Confío igual. Bien Pero, seguro. Igual. unha cousa, é sin alcohol, pero teño unha cerveza para acompañar isto. Eu cerveza. Que che parece? Ostras, Sin alcohol, Claro, Cañotas, porque tú como a tamén. causa non estaba. É que a min estás me dando envexa ahora, Que de que es, Compartimos macho, que el que diga. Non te preocupes. Pero non tens que comer, comes Ahí un va. bocadinho e Sí, despois xa, o resto xa o comes despois. Claro, Vou dar yo ás vecinas. un anaquillo de Eso. pan e máis. Guau, Ten que ir así presentado, senón non... Eso que é Ten a cerveza, cerveza. verdad? E tes a cervexa? Oh, Sin alcohol. Non tomo cerveza. Bueno, non te preocupes. Ten a cerveza. Dámela tú, claro. A cervexa é parte do plato, se non lle gusta... Espera. É 0-0, vale?
É 0-0 a cervexa, que quede claro, Por suposto. É morena, ademais, que está moi boa tostada. Efectivamente. Moi rica. Mira, Oye, xa o poñemos aquí no plato grande e xa non te molesta. vamos a dar un super aplauso, señoras e señores, a Xoan Cameixeiras e a súa super receita de lacón, de bocata de lacón, Sí, señor. Espectacular. Vamos con Xuli Mato, veña. Vamos, Venancia, abre o forno a Xuli. Abre o forno tamén. Que A ver se gratiñou algo. A ver, vente por aquí, Venancia, porque se che vexe na casa. Tenche buena pinta, tamén. Algo. Vamos alá. Algo debeu gratiñar. Igual non de É todo. que falta o tempo, claro. Bueno, un pouquiño, un pouquiño. Un pouquiño gratiñou, Bueno, inde se notan os queixos por aí. Ainda se notan os queixos. Sí. E Mira ahora, iso. pero Ahora vamos que lle facer que non botas. se noten. E ahora isto, que sería o ideal? Deixalo reposar como 20 minutinhos para que a Pa que pasta asente. absorba toda esa bechamel. Eso Venancia que estás vendo aí, ela colleu-la con picón moitísimo, Sí, moitísimo, sí, moitísimo, sí, sí. moitísimo. Sí. E botaxe que foi, perixal ou que era? Perexel e un poquinho de pimenta. Entón agora vamos a ver se non se nos fai aquí unha risa. Mira como soa, mira. Muy bien, Bueno, moi ben, vámoslo ver agora, Xoan. Ahora como sabe. A pintaza ten. Unha cousa, Pinta terra buena. Venancia, ti estás satisfeita coas receitas, quero dicir, pedías algo, bueno, distinto? No, eu, por exemplo, o lacón, por suelo asano, sabes? Está Sí. perfecto. Espera, que vai liar Xulio Mato. Xulio, Atención. ten cuidado. Ai, lo va. Ole, moi Moi ben. ben. Desmontado. Temos bien. unha lasaña desestruturada. No, porque mira, ahora Pero, vemos, claro, todo se tapa. El apaña. Ahí está. Por buenos cocineros, ¿verdad? Claro. Que pasa? Que se deixamos que repose todo este exceso de crema, absorbe a nosa masa Pues ten buena pasta pinta, hidratada. Muy Vale, buena. merece un aplauso. No, hombre. Pues veña, un aplauso por Xulio Mato. Yo soy un mato, sí, señor. Un aplauso para don Xulio Mato porque vedes que é todo un artista. Ben, Vamos a probar? Sí. Veña, vamos con Venancia a probar a mesa de probado. Aí á esquerda, por favor, Venancia, aí onde estás cobertos. Aquí. Veu do barco de Valdeorras, colleu o bus 3 horas para 3 aquí. horas. 3 horas, Todas, Todas, un aplauso para vos tamén, Claro, elas. Por 3 horas, de camiño, para estar aquí con nós. Hombre. Na Voltas co Prado de Televisión de Galicia, cociñando. 3 horas son moitas horas, Moitas, non penso que son bromas. Agardo, la poñéndose por diante da cámara, outro Bueno, máis. eu teño que poñerme onde podo, Dios galletas. mío, ai, que Aí desastre, está. que desastre. Aí Mil programas, mil Mil programas. programas moi non sabemos onde poñer. Non sabemos onde poñer. Veña, Venancia, cando Ala. queires, Probo. podes ir probando, sí, evidentemente. Sí, señor. Podes ir probando. Mira que bonito está a bocata, A ver, porque Venancia agora mesmo é a envexa do público. A envexa de toda Galicia. Está Galicia vendo televisión e está dicindo, me cago na Venancia. En as redes, En as redes xa non che digo. Veña, vamos repartir cartiños, imos ir a miño. Antonio, que tal? Boa tarde. Boa tarde, gañotas, aquí estamos. Como estás? Vamos tirando, con calor. Bueno, é que volve a calor, fai moito hoxe, Volve. Este fin de semana sei que lle vai apretar, Aquí xa andamos rozando os 30 grados. Uf, porque aí en Miño ainda estás un pouco mellor, non? Non creas, No. Non hai vento, máis ou menos rozando os 30 grados. Moi como aquí. Estamos a 30 grados aquí en Ordes. Estamos a 30 grados. Bueno, ali teñen má. Pois veña, voulle pedir aos compañeiros que suban a pregunta e vamos... música de tensión. Non é fácil, Vamos alá, Antonio de Miño. Por 50 euros, unha pregunta, 3 posibles respostas. De que parte do porco sacamos o lacón? A, da cachucha. B, da pata traseira. C, da pata dianteira. Eu diría da pata dianteira. Un segundo. Resolvemos, compañeiros. ¡Correcto! ¡Un aplauso! Por 50 eurillos que van para Antonio. Moi ben. Que tensión, Ves? Claro, é que cando vos adiantades a aplaudir, Que tensión. perdemos a Porque tensión. nos parece que o sabemos. Claro. En los anuncios dicen lacón. É moito Pensamos máis- que é outra cousa. Claro. Bueno, Antonio, que moitísimos parabéns polos 50 euriños. Xa sabes que aquí no plató temos aire acondicionado, se o pasas mal podes vir ao programa. Vale? Pois moitísimas gracias, gañotas. Veña, un bico grande, gracias por chamar. Veña, boa tarde. Está veño, chao. Veña, moi ben. Pois Antonio levou os 50 euriños e agora Venancia do barco, que non está precisamente preto de Miño. Non, non. Venancia, cando queiras, dime que che pareceron e despois fagoche a pregunta de ouro. Tanche moi buenos os dous. As dúas. É difícil, É É difícil. verdad que sí, super é difícil. Pois agora vai a pregunta do millón. Sí. Venancia do barco. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Eu creo que este.
Moi ben. Xorge Meixeiras! Aí está. Bueno, non dubidou, dixe que estaban boas as dúas, pero non dubidou. Señoras e señores, nos marchamos, queden coa actualidade co Telexornal Serán. Vémonos mañán, como sempre, con máis receitas. Nova voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao.